Que tal, como están? bienvenidos unha semana máis a este live Comezamos como a sempre con un saúdo a todos os que nos seguen A través de Correo Televisión E os que o fan a través de Radio Bradoiro E a través do canal 27 Barbanza Hoxe conversamos con a consellera do Medio Rural e do Mar Con Rosa Quintana Señora Quintana, moitísimas gracias por estar hoxe connosco E benvida Moitísimas gracias a vos por invitarme, moitas gracias Neste momento de fonda crisis crise económica Como ve vostede o momento, o difícil momento Que atravesan o noso agro e a nosa pesca? Pois mire, están a padecer, eh, como todos os sectores de actividade, evidentemente o, o problema económico que temos eh, en toda España e eu diría que prácticamente en toda a Unión Europea. Pero, ainda así, sendo sectores que están a padecer a situación de crisis económica, eu son optimista e entendo que son dos menos malos e son dos que eu espero que sexan o piar fundamental do que nos podemos basarnos eh, para salir desta crisis. Estes días dicía o ministro de Agricultura, Miguel Arias Cañete, que a crise do sector lácteo, eh, por morda, baixada do prezo do, leite, como todos sabemos, e da suba dos custos de, de producción pues, que teñen os, os gandeiros, é o principal problema do sector agrario español. Está vosted de acordo con esa Sí, neste momento eh, eu teño que decirche que estou totalmente de acordo co ministro. É o problema fundamental que ten o noso agro o sector lácteo está a pasar mal, fundamentalmente o sector lácteo galego, porque se é certo que sempre houve unha diferencia de precio entre o que se pagaba por a leite en Galicia e o que se paga no resto das comunidades autónomas, é evidente que neste momento se nota moito máis esa diferencia de precio. E para non ser o principal problema de feito que foi motivo dunha bilateral do presidente da Xunta de Galicia con ministro, E eu teño que decir que en nestes momentos, eh, bueno, pois, tanto dentro do Ministerio como desde a Xunta, é o que nos ocupa e nos preocupa. Eh, hai unha certa perspectiva de futuro boa, entendo eu, porque en pouquiño espacio de tempo se está a desenvolver toda aquela norma legislativa que ten que ver co paquete lácteo. Uh -huh. mm, Dentro de nada xa se podrán poñer en marcha os contratos homologados, creo que é algo básico e fundamental, cando tú tes un producto que poidas saber antes de vendelo a que precio vas a vender, me parece fundamental, E logo, a finales deste mes de setembro, esperemos que vexe a luz tamén eh, a lei da cadena de valor, a lei que lle dé transparencia e que poidamos ver como se vai repartindo ese precio ao longo de todos os eslavos da cadena, de tal xeito que por unha vez se poña de manifesto que non deben de ser os productores primarios que son os que máis o sufren, que nes máis padezcan a diferencias de precios e que sempre o valor do producto se lle aplique prácticamente ao finalista, non? Eh, bueno, eu creo que dende o ministerio se está facendo un gran esforzo. Eh, o próximo luns vamos a ir a Bruselas todos os conselleiros de todas as comunidades autónomas acompañados do ministerio para manter unhas xuntanzas de traballo eh, na comisión e cos diferentes europarlamentarios co fin de conseguir que todos nos apoyen na posición que ten España e que temos todas as comunidades autónoma, autónomas na na nova política agraria común pero tamén hai unha petición xa formal do propio ministro eh, co fin de que poidamos ser capaces de conseguir algunhas axudas específicas para este sector primario. Eu creo que se si solventamos o tema do precio do leite, eh, dende logo mm, eu apostaría porque os nosos mozos aposten por o rural, porque se vive moi ben no rural, se traballa moi cómodo e é unha forma onde facer futuro sin necesidade nin de ter grandes jefes por riba de nós nin necesidade de emigrar. Creo que é unha aposta de futuro moi importante. Si sí que se nota entón unha sensibilidade do goberno central cara a problemática do sector eléctrico galego, non? Están sí. No a notar vostedes, non? Eu, dende logo, teño que decilo así como sinto porque en prácticamente oito meses que é o que leva o ministro Arias Cañete o frente, o frente do ministerio foi quen de facer o real decreto que se aprobou no Consello de Ministros de Oxe, me parece uh -huh. que día 15, 14, non sei. 14? Xa, xa non sei moi ben a que día vivo. <laughs> Estamos todos así. E, e, e a finales deste mes levará ao Consello de Ministro dúas leyes moi importantes, a que che comentaba antes eh, da cadena de valor e tamén unha de concentración da produción. Creo que son o, o paquete lácteo eh, en oito meses me parece que foi un gran esforzo e ademais están traballando nun protocolo de colaboración e de acordo entre o sector productor, a industria e a distribución co fin de conseguir que xa eses precios repercutan no sector primario. Uh -huh. Segue a ser o leite un produto reclamo nas, nas grandes superficies, como sí. pasou durante tantísimo tempo. Sí, sí, sí a segue, ser, a ser, a ser, ser o leite. Por desgracia, pois pues, bueno, eu creo que cualquier, cualquier, consumidor que nos acerquemos a un supermercado sabremos o precio do leite e, polo tanto, sempre vamos a buscar donde está o leite máis barato. Non? E iso, eh, pois pues, sí que tanto o ministro como todo o goberno da Xunta de Galicia non estamos de acordo en que isto sexe así. Entendemos que o sector productor Isto non pasa eh, noutros países no, no, Por exemplo en Francia E eh, eh, a verdade é que temos que ser capaces De conseguir que aquí deixe de pasar tamén. Non pode ser isto uh -huh. Temos unha leite da de mellor calidade De toda Europa E eu sempre o digo que, que Galicia eh, A hora de competir en calidade Non ten rival con ninguén O problema que temos é esta comercialización Que tanto Temos aínda que aprender en todos os sectores primarios Neste momento estáse negociando, algo avanzaba a vostede, a reforma da política agraria común e a reforma da política pesqueira común, comenzando pola primeira a agraria, eh, bueno, pues, eh, como lle afecta a Galicia, o que se está a propor? Pois pues mira, é eh, fundamental, por eso vamos todos os conselleiros co ministro Olunsa a Bruselas. Eh, nos, imagínate tú que empecen a dar as axudas en función das hectáreas de superficie. Uh -huh. Evidentemente, quedamos totalmente desfavorecidos con re, co resto das comunidades autónomas. Nos eh, entendemos que o tema do greening xa a ecoloxía eh, a agricultura que se practica en Galicia xa é suficientemente ecolóxica como para que non nos veña unha prima máis por o greening. A rotación dos cultivos, bueno, é eh, que hai cousas que nos desde Galicia non podríamos eh, asumir. Nesto eu teño que decir que xa fixemos pois, unha especie de posta en común cos sectores eh, en Galicia e co goberno e que esa é a que estamos intentando defender diante do Ministerio e que tamén defenderemos en Bruselas. Eh, Eu me imagino que logo o ministro terá dificultades porque, por o que se ve na nova reforma da política agraria común, lle vai a quedar aos Estados membros a dificultade logo de repartir entre nós aquí en España. Pero, bueno, será outra batalla. O importante é que salgamos ben de Bruselas e logo pois xa iremos xustificando co bo traballo que somos capaces de facer en Galicia a necesidade de que nos sigan axudando desde Europa. E cales deberían ser as liñas desa nova política agraria común eh, a suizo da Consellera do, do, Medio Rural? Mira, eu entendo que nos temos que ser capaces de conseguir unha maior superficie de base de explotación para as nosas industrias Entendo que debemos de ser capaces de facer compatible a explotación do monte ca a explotación gandeira. Entendo que nos non podemos ir a hectáreas porque temos moi pouco terreo e, e entendo que as axudas do Pilar I eh, deben de seguirse mantendo. En cauta a política, a reforma da política pesqueira como hai un posicionamento conxunto do goberno galego e do sector, un acordo que o propio presidente da xunta cualificaba de histórico aí, mm. estes días. Eh, que posicionamentos se, se, se defenden? Mira, eu, é dunha das cousas das que máis orgullosas me sinto casi ao final desta legislatura, porque por unha vez... Complicadísimo. Eh, sí, pero por unha vez eh, fomos quen de conseguir que todos os diferentes eslabóns da cadena mar industria se puxeran de acordo, cada un perdeu un pouquiño do seu para, ao final, chegar a presentar un documento de consenso, un documento único, que prácticamente coincide ao 99% ca postura que mantiñamos dende a administración e que o asumimos dende a administración o documento que elaborou o sector para ser a postura de Galicia na Unión Europea. E ese documento, como ben sabedes, pois xa o presidente da Xunta xo entregou en mal directamente ao representante da Comisión de Pesca da Unión Europea, o presidente da Comisión de Pesca do Parlamento Europea e o secretario xeral de Pesca do Ministerio co fin de que entenderan que esos eran os principios irrenunciables de Galicia. Non? Nos eh, entendemos que así como na agricultura podemos pois, discutir en igualdade de condicións con outros países, creo que no caso da pesca, Galicia é unha voz que se debe ter moi en conta na Unión Europea e que hasta agora eh, foi, eu creo que, maltratada cando se incorporou España á Unión Europea o fixo nunhas condicións moi perniciosas para o sector pesqueiro e creo que chegou o momento de que retomemos nosa voz, que se xamos capaces de defender con argumentos como van neste documento que presentamos todos en conxunto para que poidamos ter a posibilidade de que se desenvolva un sector de actividade económica tan importante para Galicia. E a grande razón, cales son as principais liñas de, de ese documento? Pois pues mira, nos eh, decimos que hai que revisar o concepto de estabilidade relativa, cando España entra na Unión Europea, pois pues, se nos asigna unha cuota de pesca moi inferior a que xa tiñamos naquel momento, nos defendemos unha, un tratamento diferenciado para a pesca de baixura e para o marisqueo, xa que son dúas actividades que tenden a fixar a población nas nosas zonas costeiras, eh, entendemos que toda a comercialización ten que ter un orixen o producto, tense que defender ese orixen e estamos dispostos a competir con cualquier producto do mundo sempre e cuando compitamos en igualdade de condicións. Eh, eu dixen sempre, nos cando as normas veñen de Europa ou do goberno central, non somos os primeiros en cumplidas, pero tamén en exixir que os demais as cumplan. E se nos estamos aquí traballando cunhas certificacións de calidade, tamén pedimos que a todos os produtos que veñan de terceiros países a competir con nosco dentro do mercado da Unión Europea, o fagan. Tamén para a pesca de altura e gran altura defendemos o sistema de intercambios transferibles de cuotas de pesca, que se eh, si estamos nun mercado único onde vostede pode ir a montar o seu negocio en cualquier outro país da Unión Europea, pois non entendemos por que un empresario da pesca non poida intercambiar as súas cotas con outro armador de outro país que este máis interesado nunhas cotas que a nós non nos interesan e nós ao contrario. En fin, creo que así os eh, puntos máis importantes eh, quedan ditos. E queremos ter que vai ser moi complicado que esas demandas eh, poidan ser tidas en conta. Está difícil a, a negociación. Home, a negociación temos que entender que é unha negociación de 27. Temos que entender que no, no campo da pesca os outros 27 sempre nos ven con moito temor porque nos, eu digo porque sempre, somos a potencia, non? somos, a potencia, a potencia, somos ¿no? os que máis sabemos facer vender as eh, facer as cousas, pero tamén O dixen, e eu digo sempre o meu sector, temos un problema os galegos, facemos as cousas moi ben, pero non as sabemos vender. É dicir, eu non estou de acordo en que outros países, eh, sobre todo os do norte da Unión Europea, saiban utilizar artes máis selectivas de pesca que a nos, non estou de acordo en que eles saiban, saiban pescar e manter unha pesca máis responsable que a nos, e eu sempre recordo que nos anos 90, cando en Europa non se falaba nin de vedas, nin de reservas, nin de zonas acotadas, non se as tiñamos implantadas aquí en Galicia. Por lo tanto, o que pido é que se xamos capaces de cambiar esa imaxen que de nos teñen outros países. Nos temos un sector fundamentalmente constituído por profesionales que cree e defende o seu, que quen de entender que o seu futuro depende de como faga as cousas as cousas hoxe e polo tanto creo que iso é o que temos que saberlle transmitir á Unión Europea. Apostamos por a pesca responsable, por suposto, por a comercialización responsable e por a calidade dos nosos produtos. Dicíamos que Galicia é potencia pesqueira primeira, potencia pesqueira mundial, e ese estatus corre corre perigo, ou está ou está garantido. Eu creo que está garantido. Non se, non se podría entender Galicia sin o seu mar e sin o seu agro e e entre todos vamos a ser quen de acreditalo. Mira, eu, a verdade é que algunhas cousas xa temos feito, non sei se fomos quen de trasladarlas á nosa sociedade, pero a verdade é que eu me senti moi satisfeita na última reunión do Consello de Ministros na Unión Europea, cando a propia comisaria ali recoñeceu que o impacto social e económico que as medidas que a Unión Europea adopta sobre as posibilidades de pesca teñen que ser tidas en contas en igualdade de condición con os informes científicos. Eso foi Galicia a primeira en defendelo, foi a primeira en acreditarlo o ano pasado cando tuvemos problemas ca bota de pesca do lirio, presentamos un informe, dixemos o impacto social e económico que tiña e por primeira vez na Unión Europea se fala a inigualdade de condicións do impacto social o económico e o científico. Estamos a falar do sector agrario, do sector eh, pesqueiro. Quixera preguntarlle tamén polo sector vitivinícola. Eh, en que momento se atopa ese sector aquí en Galicia? Bueno, pois mira, eu creo que moi ben. É un sector que ano tras ano ven incrementando a súa posición nos mercados internacionais. Como sempre, en Galicia, o que veño dicindo, se producen produtos de moi boa calidade e que, en cuanto a alguén de fora os prova, os demanda. Eh, a verdade é que, en cuanto a, coseita, a colleita, o ano pasado foi unha colleita extraordinaria este ano creo que non vai a ser de tanta abundancia de kilos, pero por o que están dicindo, sí que vai a ser tamén unha boa añada. Creo que en todas as nosas zonas de Galicia temos viños de moitísima calidade e, e bueno, eu tamén auguro unha boa campaña para o sector vitivinícola e, sobre todo, unha moi boa proyección hacia o exterior. Uhum. A semana que vem precisamente clausura vostede un foro que organiza esta casa o grupo Corro Gallego, sobre pues, as estrategias de futuro do sector vitivinícola. Eh, nese foro estarán eh, representantes da administración, pero as denominacións de orixe, eh, investigadores, eh, representantes de adegas moi destacadas de de Galicia, eh bueno, a verdade é que xente xente moi interesante que sabe moito do do sector cales cree que son os principais retos os que lle ten que facer frente eh, o sector do, do, do viño galego? Pois mire, eu sinceramente creo que no viño estamos xa no bo camiño pero eh, temos, tú te o comentabas, na mesma mesa aos científicos, aos bodegueiros, Porque a produtores, se está, tamén a facer moito, se non? está facendo moitísimo, eh, e digo, non hai máis que voltar a vista unhos anos atrás ver a capacidade de produción de viño que tiñamos, a capacidade de penetrarnos nos mercados, era frecuente aquí en Galicia ir a comer a cualquier sitio e pedir sempre un viño de fora de Galicia. Uh -huh. E hoxe en día vas a comer fora de Galicia e é frecuente que a xente pida viño de Galicia. E todo eso, se si botas a vista atrás, 24 anos atrás, todo isto, se si non lo contaran, era algo totalmente imposible. Teño que destacar que tanto nas conservas como no viño, son os dous sectores que máis internacionalizaron e que ano tras ano veñen incrementando as súas vendas ao exterior. Por lo tanto, de verdade, creo que esa unión entre o sector produtor, o sector transformador e os científicos da man da administración está dando moi bons exemplos para os outros sectores de actividade. Uh -huh. bueno, outro asunto ben ben disendo, que tal se leva vostede cos cos sindicatos? Bueno, ben, eu me levo ben con todo o mundo. Eh, Creo que temos unha relación extraordinaria. discrepamos moitas veces, pero se fai todo en torno a unha mesa e, mientras todos loitemos por un objetivo común que é conseguir o mellor para o noso sector, a mín se premeaba encontrar o lado deles. As confrarías? As confrarías igual. Eu sou unha persona dialogante, me gusta falar con todo o mundo, me gustan as cartas todas en riba da mesa, discutir, sí, con argumentos, con razonamentos, Non me gusta a imposición das cousas, me gusta que eles sexan capaces de entender o porqué é necesario dar un cambio determinado. E e a verdade é que me sinto moi satisfeita da relación que teño con todos. Mais máis fácil o mellor do que agardaba inicialmente. Digo, porque ao principio non se non se viron conflitos así. Entre... No, non, non máis fácil. Como noutros como noutros momentos, digo. No sector do mar pois xa, xa tiña unha cierta experiencia e xa os coñecía prácticamente a todos eles me coñecían a mí tamén e saben da miña capacidade de diálogo e de razonamento. Non? Eu sempre digo que nunca me quita o sono cando lles teño que decir que sí a unha petición que me fan, me quita moito máis o sono cando lles teño que decir que non, porque sei que cando alguén ven a pedir está pensando solamente no seu presente, e eu como a responsabilidade de goberno me obliga a pensar non só no seu presente, sino tamén no seu futuro, e uh -huh. moitas veces hai que decir que non e a verdade é que cos sindicatos agrarios pois a relación foi exactamente igual desde o primeiro momento eu me puxen en contacto con todos eles e abrín as portas da consellería e o meu número de teléfono que xa o tiñan todos os do sector do mar e tamén eles o teñen para que ante cualquier duda, ante cualquier dificultade eu creo que o mellor é arreglar os problemas en torno a unha mesa e Logo é vostede unha consellera que colle o teléfono Sí, señora, como casi todos os meus compañeros, creo. <laughs> bueno, outro asunto ben ben distinto e nada nada agradable, os lumes forestais, estamos rematando o bran, a temporada de incendios por, por excelencia. Que balance se fai do que foron estes, estes meses? Mira, eh, o de rematar a temporada a mí non me gusta decilo, porque xa vedes que o tempo está cambiando moito, Eh, hai que ver que os quince primeiros días de xullo eu creo que foron moito peores que o que nos está vindo ahora en setiembre, polo tanto, mellor nos temos que replantear uh -huh. eh, o de que a tempada dos incendios teña unha fecha uh -huh. fixa no calendario. No? Eh, o balance, mientras haya un solo lume, mientras haya un solo conato de incendio, eu nunca farei un balance positivo. A verdade é que eu creo que nesto sempre apelo a, a conciencia de todos os cidadáns, todos os que nos acercamos ao monte, eh, teño que destacar e agradecer a implicación que este ano fundamentalmente tuvo a ciudadanía. As chamadas ao 085 foron moi numerosas, de feito que a, prácticamente a totalidade dos incendios se puderon atallar moi pronto. Tuvemos complicados e a sabedes algúns incendios, como foi o caso do barco de Valdehorras e o caso de Oimbra, unhas zonas que, bueno, por o, por o vento que facía nese momento se fixo complicado, pero teño que destacar que, de verdade, desta volta eh os galegos e as galegas eh responderon moi ben. Eu espero que nos sigan axudando. O operativo sigue montado eh tendo en conta o tempo que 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 temos, eh, é inevitable. Se fixe un esforzo moi especial, eu teño que destacar que o presidente da Xunta de Galicia en todo aquilo que ten que ver cos sectores primarios está moi implicado, me apoiou moitísimo e en momentos de dificultade económica pois hai que pensar que preto de 105 millóns de euros se destinaron para a campaña dos incendios. Creo que iso é moito de destacar, solamente mirando o que, o que poñen nas outras comunidades autónomas. Ahora, creo que nos queda ainda un traballo que facer para futuro, e é pensar que temos que facer no monte, como podemos facer o monte máis atractivo para velo como unha fonte de e inversión como unha fonte de xeneración de riqueza, como unha fonte donde os nosos mozos poidan ir a desenvolver proxectos importantísimos, algúns xa se están a levar a cabo. Teño que recordar que Galicia foi no seu tempo gran cultivadora de aceitunas, que nestos momentos temos xa algúns proxectos en marcha donde se está recuperando ese cultivo, tamén hai de novo unha aposta por o cultivo da mazá para facer sidra, creo que son cousas que astuvemos no pasado, que lle demos a, a espalda ou ás costas a ese pasado casi reciente que temos e que é momento de retomar as cousas. Se pode vivir moi ben do desenvol de desenvolver unha actividade económica no agro, xa sexa no monte ou na ganadería eh, ou traballando coa madeira. Eh, bueno, eu estou aberta a que a sociedade pense e de verdade mire con, con valor todos os recursos que temos en Galicia. É unha mensaxe con moita importancia, sobre todo agora, non? Polo momento que vivimos, non? Que os mozos parece que non atopan sí, saída, mira, non? Eu, a verdade, estuve en... fai dous días visitando unha explotación gandeira de raza rubia galega uh -huh. que aleva un rapaz de 38 anos o que quero aproveitar para darlle as gracias e felicitarlo por o traballo que está facendo. Vive feliz no rural, ten internet, e me decía, conselleira, que a explotación me leva 20 minutos o día non teño un jefe por riba de min. O sea, que, que podes pedir eh, millor que a todo eso, non? Moitas vale. veces non... non Non sei se non o pensamos, non se nos ocorre, non se ocorre, pero, noutra... pero bueno, todos os xóvenes que queiran apostar que se acerquen á administración que temos proxectos, temos ideas e podemos sacalas adiante. Bueno, pois pues que tomen outros mozos que nos estean vendo que seguro que son que son moitos. Falando de, de incendios no que levamos de ano, Garda Civil e Policía Autonómica detiveron a preto de 200 presuntos incendiarios, as detencións van a máis, o cal, bueno, pois pues tamén é un dato positivo. Está vostede satisfeita dese dese labor desenvolvido polas corpas, por os corpos e forzas de seguridade do, do Estado? Mire, eu estou satisfeita por o traballo que están a desenvolver as forzas e corpos de seguridade do Estado. Me gustaría que non houbera que deter a tantas personas, volvo a incidir no mismo, non? Sí que estou satisfeita co traballo que están a facer, están facendo un traballo de coordinación moi importante, eh, a xente, cando sales a, a falar, a ver como ven as cousas, dice que se ve moitísima policía por o monte, está o exército, pero aínda así, eh, hai alguén que quere facer daño, non? E iso é triste, porque xa ves, este ano, como decías ti, casi 200 personas se detueron por, por causas de provocar incendios. Non? Creo que esa é a noticia triste ca que me vou daqui. Estamos rematando a, a legislatura, non sabemos se, se terá voste de vocación oportunidade de repetir no goberno, eso xa veremos, xa veremos que pasa. En todo caso, que balance fai do traballo desenvolvido oh, pues, ao longo destes anos? Pasou moi rápido, <laughs> a verdade, creo que foi un traballo moi intenso, tuven a sorte de contar con un equipo humano extraordinario, eh, pasamos momentos duros, é certo, non foi o millor momento económico para facerse cargo de dúas consellerías tan importante para a sociedade galega como esta etapa que acaba de pasar, pero foi un reto ilusionante e para min foi un orgullo traballar con uns sectores aos que de verdade aprecio. Bueno, gustaría entón repetir eh, no goberno, No, Non, bueno, ocasión. eu a verdade que o que me sinto é orgullosa de ter traballado con Feijó e con todo o seu equipo e estarei donde o presidente decida que este. Bueno, agora habrá que traballar nas eleccións porque estará vostede, formará parte da candidatura do PPDG pola provincia da, da Coruña, non era boa, non? Sí, moitas gracias, a verdade que sí, que vemos agora mesmo de, de presentar a candidatura Teño a enorme satisfacción de que tanto o presidente provincial da Coruña, Carlos Negreira, como o presidente Feijó, pois se eh, tuveran a ben propoñerme para ir na, no segundo posto da lista e eu espero non defraudalos. Dicime vostede de que fora sorpresa. Eso é sí, a verdade que sí, totalmente sorpresa. Eu a verdade que vivo entregada ao traballo e eh, o presidente Carlos Negri e o presidente Feijó saben que poden contar comigo onde me poñen. Bueno, a última que é habitual no no e que lle gusta facer no seu tempo libre, que supoñemos que en eh, bastante poco. escaso. A min dixeronme que lle gustan moitos xogos de de axilidade mental. Si, sí, a verdade é que si, sí. <laughs> ou alguén por aí anda. Si, <laughs> sí, a verdade é que me gusta moito pois pues, eh, todo o que ten que ver cos sudocos cos cos xogos de de estruturas, ben. Pero bueno, o que intento no meu tempo libre é aproveitalo para estar co meu marido, co meu fillo e cos meus pais e cos amigos, coa cantidad de amigos que teño pois eh, deixámola que siga compartindo ese tempo co ca familia. Eh, Moitísimas gracias, conselleira, por estar hoxe connosco. Moita sorte. Eh, queda convidada a volver cando queira, por suposto. Moitísimas gracias a vos. Moitas gracias. A todos, gracias por acompañarnos un día máis no Estelain. Saben que volvemos a semana que ven un novo protagonista da actualidade.